a todo mundo e grazas por acompañarnos nesta nova análise. Hoxe imos destapar unha verdade sorprendente sobre un dos alimentos estacionales máis incomprendidos que temos nos nosos mercados. Un erro de almacenamento que pasa desapercibido absolutamente todos os días, pero que ten un coste económico e ambiental inmenso. Imos ver por qué. Comenzamos coa sección 1, o gran erro. A ver, para entender de verdade a magnitude deste problema, imaginemos por un momento un escenario totalmente absurdo na nosa vindeira visita ao supermercado. Pénsese por un momento, alguén mercaría leite fresco, manteiga ou carne crúa se estivesen aí, tirados nun andel a temperatura ambiente, xusto ao lado das galletas? Claro que non. É dicir, todo o mundo sabe que deixar alimentos frescos e altamente perecedeiros fora da neveira é garantía de que van podrecer. Basicamente sería o mismo que coller os cartos e tiralos directamente ao lixo. Pois ben, imos afondar nisto porque aquí ven a parte incrible. Isto é exactamente o que ocorre todos os días coas castañas. Aínda que por fora aparezan duras como a madeira, en realidade as castañas son alimentos superhúmidos e extremadamente sensibles. Deixalas fora da neveira, que é o que fan na inmensa maioría das tendas, garante a súa degradación. É matemático. Pasamos á sección 2, a ciencia da castaña. Vale, temos que rachar de vez con esa crenza tan extendida de que as castañas son froitos secos. A bioloxía detrás disto é fascinante, aínda que nos xere unha certa disonancia cognitiva. Claro, vemos esa casca tan dura e o cerebro di inmediatamente, froito seco. Pero ollo os datos, os froitos secos de verdade teñen menos dun 10% de humidade e achegan unha enerxía rápida baseada en grasas. Mientras tanto, o interior da castaña ten entre un 45 e un 50% de agua, case a metade, e por riba está cargada de vitamina C e hidratos de carbono complexos. Dende o punto de vista nutricional, é moito máis parecida a un cereal ou a unha patata. De feito, hai unha cita no informe técnico que o resume á perfección. A castaña é un alimento vivo e fresco atrapado nun corpo aparentemente de fruito seco. O elo perdido entre os fruitos secos e a fruta fresca. É unha analoxía brutal para cambiar o chip. É literalmente un alimento vivo. Teñen unha taxa respiratoria altísima despois de recollelas. Así que, para evitar que os fungos e os insectos fagan un festín e o fruito se estrague a xiña, precisan sí ou sí estar gardadas a uns 0 grados centígrados. E isto lévanos á sección 3, normativa e desperdicio. E ollo, porque este malentendido vai moito máis alá dunha simple curiosidade biolóxica. Estamos a falar dun fallo sistémico en toda a industria comercial a nivel internacional. E isto ilustra de maravilla como as Nacións Unidas o teñen clarísimo na súa legislación. A norma internacional estipula e regula a calidade da castaña xusto dentro da categoría de fruitas e hortalizas frescas. É dicir, a lei internacional recoñece sin ningún tipo de dúbida que un produto fresco e perecedoiro. Entón, que pasa cando os supermercados ignoran totalmente esta realidade e deixan as castañas nos andéis normais? Pois o resultado é este número absolutamente asombroso e tráxico, un 50%. Sí, a metade das castañas que chegan ás tendas acaban podrecendo e indo directas ao colector, pura e simplemente porque os puntos de venda rompen a cadea de frío. É incrible. Este nivel de perdas é francamente inaceptable. E máis aínda cando pensamos que as leis actuais contra o desperdicio alimentario obrigan a todos os axentes a minimizar o lixo custe o que custe. Manter a castaña fora das zonas de frío non é só un error científico, é que fomenta exactamente o contrario do que manda a lei. Estamos creando unha crise económica e de sostenibilidade enorme que sinceramente podería evitarse moi facilmente. A solución a todo este desastre é increíblemente sinxela. As castañas tenen que estar ben conservadas na sección de refrixerados. Os supermercados só terían que cambiar o produto de sitio, literalmente, sacalo do corredor das galletas e metelo na neveira. Xa está, así de simple. Pasamos á sección 4, a campaña ibérica. A gran pregunta é, quen está a loitar para que se corrixa este enorme fallo da distribución? Pois ben, creouse unha alianza transfronteiriza fortísima para poñer o berro no ceo. A Asociación Galega das Castañas e dos Outos uniu forzas coa organización portuguesa Agrifuturo. Xuntos están liderando unha campaña masiva na Península Ibérica para exixirllos aos comercializadores que cambien dunha vez estas prácticas. O obxectivo é clarísimo, garantir a calidade do produto nas tendas e, sobre todo, mostrar respeto por ese traballo tan duro dos produtores que recollen os froitos nos soutos con tanto mimo. E chegamos á última sección, a 5. O reto do consumidor. A ver, a legislación e a ciencia están moi ben, pero a mellor forma de aprender algo é experimentalo. As asociacións propoñen un desafío clarísimo para facer na casa na vindeira tempada de outono. É moi doado. Mercamos 2 kilos de castañas.
Guardamos 1 quilo na neveira, nun bol ou nunha malla onde poidan respirar ben e deixamos o outro quilo fora, na cociña, a temperatura ambiente. O punto crucial de todo isto é que axiña se verá a traxedia en primeira persoa. O lote que queda a temperatura ambiente secará e podrecerá en tempo récord, mentras que o da neveira manterase fresco, vivo e perfecto. E para pechar, deixamos no aire esta gran pregunta. A ciencia xa demostrou a natureza húmida deste froito e as leis internacionais avalan a súa conservación en frío. Entón, está por fin a industria comercial preparada para sacar as castañas do andel das galletas e metelas na neveira para frear este desperdicio masivo? A próxima vez que se dé un paseo polo supermercado e se vexan as castañas ao descuberto como se fuesen noces, xa se saberá toda a verdade do que está a ocorrer ali. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta análise tan profunda e vémonos na próxima.